claro, cando un é novo, como que eso da dúbida creo que non está tan presente, ¿no? Como cando un crece, empezas a como a cuestionarte moitas cousas. Eu deixeime levar por unha intuición, por unha pasión que tiña. Non recordo de pensar si eu me podía dedicar a isto ou non, o sea, como o que pensaba eu quero bailar. O sea, estaba presente e a partir de aí xa viu despois o que viu, que tamén me sorprendeu, porque eu marchei a Madrid, porque, bueno, foi a través dun taller que fixen en Vigo, que organizaba Cristina Cameselle, que fora unha profesora que eu tivera de danza clásica. Cristina, pois, organizaba ás veces talleres, entón viuche ben Muradai e tomei este taller de danza contemporánea con el e eu aí xa dixen, a min isto encántame, falei con el e díxeme, sí, vente para Madrid, que eu guíote un pouco e tal. E foi así como marchei para lá. A miña base de pequena era rítmica, empecé con 4 anos e baile galego. Baile galego. Claro. E coñezo a Mercedes e ela empeza a facer como, bueno, empezamos a ter conversas. Eu non coñecía todo este traballo de investigación que tiña ela sobre nas aldeas dos cantos aos bailes de aquí de Galicia e tamén todo ese discurso que ten en relación ao corpo, á muller. Cando ela me mirou por primeira vez na escena, empezou a facer unha relación moi directa, ¿no? De todo ese traballo que ela fixera, esa investigación, ca miña maneira de bailar. E entón aí eu de pronto tomei consciencia de como había afectado as miñas primeiras aprendizaxes, ¿no? Ca danza, ca relación. Entón dime conta que todo eso uno non aprendera en Madrid, no académico. Eso eu traía o de aquí. E de pronto foi para mí moi importante este encontro con Mercedes, porque de pronto fíxome mirar hacia atrás a toda a miña obra e entender que de onde viña realmente, cal era a orixe. Todo o demais, todo o académico, o que fixo foi pulir, foi profesionalizar, ¿no? Como entrou en outros códigos, pero a orixe é o territorio. Eso cada un pode leválo a donde se queira. De feito, penso que están sucedendo cousas maravillosas en Galicia dende aí. Xente moi nova que agora tamén está transformando todo iso. Bueno, persoas como Mercedes que foron as precursoras de todo isto, ¿no? Como é a referente. É moi importante saber onde está a raíz para construir cunha base forte, ¿no? Sí, sempre me fun guiando moito, eu a miña base sempre estuvo en Madrid, pois estou en varias becas que me levaron a Bruselas, a Viena, despois a Berlín tamén fixen algúns laboratorios por ali. E claro, aí abrironme moitísimo, eu bebín moito das influencias pois estuvo no Impulstant, que eran 5 semanas intensivas nun festival onde tiñas todo o que sucedía no mundo da danza, ¿no? Dende o máis clásico, o máis contemporáneo, performativo. Entón, claro, eso ofréceche unha mirada moi ampla. Empezas a ver tamén as peculiaridades de cada territorio, de cada persoa, de cada voz. Era como que se valoraba moitísimo o discurso, ¿no? Na danza. De pronto como que o discurso tiña moitísima potencia e a min interesábame un montón todo o que se falaba en relación ao corpo, pero o que se presentaba, para min o corpo estaba como moi baleiro, non? O sea, entre o discurso e o que se presentaba, había algo que a min me faltaba. Isto foi como primeiro motor para eu empezar a crear. E entón aí empecé como a investigar. E aí aparece a miña primeira obra, que é Cara Pintada. Pero dende un lugar super humilde, foi así como en vez de quedarme na queixa de para mí non me gusta isto, outro, eu dixen, bueno, que é o que che gusta? E que ofrecerías, non? Onde te colocarías ti o corpo? Entón empecé así a articular. E vi un amigo que foi o que me acompañou despois como dramaturxo moitos anos, Ricardo Santana, que foi un pilar super importante para min, e díxome, Janet, tes un material precioso, creo que deberías como presentalo. E entón aí aparece o Teatro Ensalle en Galicia. Eu sempre o agradezo un montón, porque sen esos espacios de visibilidade non estaría hoxe aquí, nin con estes recoñecementos, non? E esos espazos hai que cuidalos. O que busco ter un pouco máis de tranquilidade, porque é verdade que é unha profesión moi exixente. Como que nos repetimos un montón, caemos parece sempre na queixa, pero é unha realidade. Non podes relaxarte nunca porque non hai un texido que te sosteña, non? Por exemplo, en Galicia programan danza 2-3 sitios, nada máis. E hai un montón de teatros. Ti en Cataluña podes vivir da danza sen salir de Cataluña. E en País Vasco tamén. Hai unha rede onde ti podes ter 20, 25 funcións.
Eu, como yo, xa non pido tantísimo, pero o problema é este, que hai proxectos, hai xente que monta festivais, que está os colectivos, por colectivo RPM, o Teatro Ensalle, colectivo Globo, creo que tamén están facendo algo. Pero que pasa? Que non hai un tecido que una todo isto que o sosteña. É agotador. E agora, cando che veñen os recoñecementos, o que sucede é que estás moi agradecida, pero aínda así este recoñecemento non che dá unha tranquilidade. Non, sigues un pouco na mesma. Agradecería un montón que todos estes recoñecementos non fora algo tan extraordinario, ¿no? Que fora algo máis ordinario, que estuviera máis normalizado de alguna maneira, ¿no? Que hubiera máis salas de ensayo, que podéramos acceder todos, teñas o premio ou non teñas premio. Xenera tamén como unhas diferencias que a min non me gustan tamén ás veces, ¿no? Como dices tú, como de pronto como uns privilexios. A bailarina e actriz porriñesa Janet Novas vende a acadar o Premio Nacional de Danza na modalidade de interpretación. Podo decir que podría esperarme máis isto cun Goya, porque o Goya sí que me descolocou totalmente. Non estaba pensando neso, entonces, bueno, chega de unha maneira moi bonita e que chegue tamén económicamente, un premio económico, agradecese moitísimo, a verdade. Janet Novas por O Corno. Foi moi bonito, partindo da miña relación con Jaione, que para min como unha irmán agora mesmo. Tamén chegou nun momento no que eu estaba xa como bastante agotada, non levo pois isto de estar como tirando moito, teño unha estrutura moi pequeniña, levo bastante casi sempre eu todo, eso ao final cos anos pois desgasta. E tamén traballando moito dende un lugar moi introspectivo. E de pronto facer como este desplazamento a poñer o meu corpo ao servizo de outra historia, fíxome así como respirar un pouco, poñerme ao servicio da mirada de Jaione e ademais representando unha personaxe que tiña tanto que ver con todo o que eu estaba facendo. Pechou un ciclo, ¿no? Despois de Mercedes de pronto aparece María e o Corno para pechar ese ciclo tan bonito que pon en valor dunha maneira tan grande o femenino, Galicia, a terra, o primitivo, no que eu creo e as bases da miña obra e de min como persoa. E de ver como a través da danza, ¿no? Como que tamén esa extensión da danza para a interpretación, ¿no? Que como ao final o corpo é o que sostén a palabra. De repente como que me abriu esa outra opción, digo, pues claro que me interesa tamén esta outra disciplina, porque penso que non están tan separadas. Eu estou aberta, ahora se veñen ou non, e fixen, despois de O Corno, fixen a un personaxe pequeniño na película de Carla Simón, en Romería, e agora vais estrenar en Estonia a outra que fixen de Julia de Paz, La buena hija. Este é un proxecto que teño moitas ganas de rematar porque pecha unha triloxía que está conformada por Where is Janet, que aí é onde me chama Jaione e é onde me estaba cuestionando deixar de bailar. A partir de aí aparece Proto, que Janet xa está fora, dirixindo a tres mulleres maravillosas, tres bailarinas. A proposta era un universo máis amable onde o corpo pode existir sen esforzo. E She Night pecha facendo unha mirada directa, unha pregunta directa ao corpo, que é o que ese corpo quer contar. Pero She Night pregúntallo ao público, co obxectivo de volver ao corpo, porque penso que o corpo no momento no que estamos agora, no que acontece, con todo o que está sucedendo, todas as barbaridades que están sucedendo, con Gaza, con todo isto, todo o ruido que hai, nesa ficción Janet pensa que o corpo é o único que nos vai salvar, bailar é o único que nos vai salvar, volver á orixe, volver á casa. Entón, toda esa triloxía ten que ver con de que maneira cambiamos a estrutura, o territorio, e para cambiálo hai que volver aquí, para volver a construir. A min o que corpo me dice é que apagamos todo e que se pare todo. Iso creo que sería como a performance a que precisamos real, un apagón, o sea, como que hai algo de parar. E aí é onde pecho un pouco con esta peza de She Night. Pero vai ir moi lentiña porque preciso descansar. Eu dime conta cos anos que a miña maneira de traballar requiere de moito cuidado. Cando eres moi nova non te das conta do valor que ten o que estás a facer. E despois cos anos dices, non, que te coidaches moito, foches moi coherente, te conflictuaches con certas espazos, non? Por coidar o traballo, por sitios que te ofrecen salas para bailar de pedra
condicións malas e dices que non, aquí non o fago. Que fallo no todo o mundo, moi ben, pero non o fago porque isto é a miña ferramenta, aquí é onde bailo, aquí é onde traballo, aquí é onde vivo. Eso ponte a veces en lugares de ser demasiado exquisita, entonces a mí parece moi forte en ese aspecto que creo que hai que dar unha volta. Sí que os bailarines non bailamos en cualquier sitio, non se pode. Cando hai esos cuidados, un dá máis do 100%. E dalo cunha felicidade. O que é duro é cando tes que estar pelexándote todo o tempo por unhas condicións dignas mínimas. Que ás veces tamén eso non está collido o sensible da arte. Porque é sensible. Estamos xogando cas emocións, con algo que é moi que se vai moi fácil, non? Entonces ten que estar moi ben cuidado.